Tras celebrar unha reunión, os delegados da CIGA concentráronse ás portas da Casa Consistorial da Ribeira. Este acto non pretendía ser unha mera conmemoración do 25 de novembro, senón que é un chamamento a un cambio de rumbo das políticas en materia de igualdade. Para denunciar as campañas hipócritas dos gobernos do Partido Popular en concreto, non? Como é a campaña institucional da Xunta de Galiza polo 25 de novembro, na que nos cousifica, na que nos trata como obxectos, na que se nos compara como patrimonio, non? Do mesmo xeito que se fora a Catedral de Santiago, a Muralla de Lugo, cando ademais di lo máis grande de Galicia non se maltrata. Nós non queremos ser o máis grande de Galiza, nós o que queremos é ter os mesmos dereitos que os nosos compañeros varós, non? E se realmente hai un organismo e hai unha administración que vele polos dereitos das mulleres, nós entendemos que ten que ser investindo en orzamentos, modificando leis que atentan aos nosos dereitos. Segundo a Secretaria Confederal das Mulleres, o acoso laboral por motivos de xénero e mesmo de identidade sexual está aínda moi presente na sociedade e aí precisamente onde hai que poñer o foco para garantir a igualdade plena no traballo. Levamos varios días, non, varias semanas dentro da CIGA, reuníndonos con as compañeras da Central Sindical, non? Tivemos de feito o día 22 un encontro nacional que reuniu a máis de 250 delegadas sindicais da CIGA de todo o país, non? Para debatermos sobre as distintas violencias que se exercen contra as mulleres no lugar de traballo, non? E sobre todo para afondar, non, en que medidas podemos tomar, non, como delegadas sindicais, como mulleres, para combatela e para erradicala dos centros de traballo, non? Falamos de protocolos de prevención de acoso sexual, de acoso laboral, por razón de sexo e de identidade sexual, que tamén está a suceder bastante nestas datas, de como abordalos, de cales son os mecanismos que temos nas empresas, non? Este tipo de accións enmarcanse no camiño iniciado o pasado 22 de novembro cun encontro nacional de delegadas da CIGA que concluirá o 8 de marzo cunha gran folga de mulleres.